Lucía o solo domingo do Corpus en Xantade con elas chamativas cores da alfombra floral que cubriu a entrada da Igrexa da Vila. O traballo do grupo de fregueses que cada ano traballan durante semanas co fin de recoller e preparar as flores e plantas da zona, acadou este resultado. A tradición da alfombra floral de Chantada congregou a numerosos veciños no contorno do templo para contemplar esta obra. O conxunto floral representa varios símbolos religiosos relacionados coa festividade, nunha xornada na que moitos rapaces reciben a primeira comunión. Días de traballo nos baixos da igrexa para crear arte fermosa e efímera. A festividade religiosa do Corpus Christi está destinada a celebrar a Eucaristía e para moitos veciños significa tamén unha xornada na que contemplar unha fermosa composición na que se esconde a creatividade e na que nunca falta a representación da custodia como imaxe principal. A alfombra esvaécese pouco a pouco coa saída da tradicional procesión.